Aciga continúa con bo ritmo a recollida das sinaturas precisas para levar a debate parlamentar a Iniciativa Legislativa Popular para a creación de emprego en Galiza. O secretario xeral da Central, Xesús Seixo, está a participar en diferentes actos divulgativos da ILP, tale como os que discorreron o xoves 6 e o venres 7 de febreiro en Ferrol e Vigo, respectivamente. Seixo incidiu na necesidade de continuar a espallar a campaña por todo o país, amosando que existen alternativas ao futuro de servidume e pobreza a que nos conducen as políticas capitalistas do Partido Popular. Fundamentalmente, a nós o que nos preocupa é chegar co contido da Iniciativa Legislativa Popular a maior número de xente posible para que a coñezan, para que vexan que hai alternativas, que se poden e é necesario facer outras políticas diferentes a que está facendo o goberno se realmente queremos sair da crisis, queremos xerar emprego e queremos sair da crisis desde unha perspectiva que se xa favorable aos intereses da clase traballadora e non das oligarquías financieras como son as políticas que promove o Partido Popular, non? No mesmo acto, Serafín Otero, secretario comarcal da Aciga en Vigo, lembrou que ase os 80.000 parados e paradas que hai na bisbarra agardan un novo rumbo económico. Bueno, pois pasamos a ter un desemprego de 36.000 persoas no inicio do ano 2007 a ter un desemprego casi rondando os 80.000, as 80.000 persoas no ano 2013. Entendemos que hai posibilidades de falar e de buscar outras solucións a este modelo económico e social a que nos ten en este momento, bueno, pois ataos os gobernos neoliberais, en este caso do Partido Popular. Pola súa banda, os dirixentes da comarca de Ferrol, Manel Grandales e Xesús Pintos, salientan que os novos peditos de Navantia non supoñen unha solución para o futuro de Ferrolterra, e lembraron que a ILP recolle a necesidade do dique flotante, entre outras propostas. Isto dá traballo para un 20% da plantilla, por lo tanto, somos conscientes que incluso a cidadanía de Ferrol é coñecedora de que isto non dá. Non? Feijóo, o presidente da Xunta, cando menos non dixo a verdade, que decir, non había contrato e este contrato se ganou pois gracias ás mobilizacións de Navantia e de toda a cidadanía e tamén ao bon facer dos traballadores e traballadoras de Navantia, porque a realidade é que o que se ganou foi un concurso público, como non podía ser de outra maneira, non? Todo o que aparece aquí na LP, todo en global, eso favoreciría moito a nosa comarca, é dicir, que a nosa comarca dentro do país é a que máis ten paro, porcentaxe de paro máis alto, mesmo a cidade de Ferrol está cerca do 33%, unha cidade industrial por excelencia, ¿no? Cando nos anos 80, antes do desmantelamento do sector naval, había pues, un gran emprego, e máis emprego de calidade, emprego industrial, que é o que genera realmente riqueza, ¿no? Porén, os esforzos de divulgación da nosa central non rematan aquí. Esta sexta, o secretario comarcal da Coruña, Xavier Filgueira, acompañado do de organización, rexistraron unha moción en apoio ao ILP no rexistro do Concello. Reuniránse, ademais, coas diferentes forzas políticas e colectivos sociais para expor a proposta da CIGA. Agora asistimos a súa caída, que a caída dese modelo de cidade que tanto se pregonou por parte, pois efectivamente, das políticas neoliberales aquí na comarca da Coruña, por parte do PSOE, de Paco Vázquez e compañía, e que o PP tamén continuou, o señor Carlos Negreira, continúa ademais impulsando esa vía, non? Porque non se lle conoce ata agora ningún proxecto claro de industrialización para esta comarca. E iso é o que vimos nos demandando dende a CIGA da comarca da Coruña e movilizándonos dende fai moitos anos. O pasado día 5, a CIGA xuntouse con numerosas organizacións e colectivos sociais para expor a ILP, como a SPG, o Sindicato Labrego, a Liga Estudantil, o BNG, Galiza Nova, Fruga, a Nova, Nosupé e a Federación Galiza Cultura. Un mes antes de que remate o prazo e poida debaterse no Pleno do Parlamento, a Central ten logrado xa unha notável difusión da campaña, mas pretende continuar aínda a loita por unhas medidas en prol dun novo rumbo económico. É evidente que a maioría do Partido Popular non vai facilitar que a iniciativa sexa aprobada no Parlamento, pero en calquera caso nos parecenos que ten funcionalidade desde o momento en que se presentan alternativas e que obrigamos a que se debatan nas institucións e que socialmente se vexe que é posible facer outro tipo de políticas e que hai alternativas, inda que por parte do Partido Popular e dos gobernos do Partido Popular se intente transmitir á sociedade outra cousa distinta. Non? Adiante, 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 sempre adiante. Adiante, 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 adiante
sempre adiante. Sobrevive, medra, deixa descendencia. É único que se che pide a cambio de existencia. Demais son vallas mentais, sueños irreais, aires que nublan a tua cabeza.